Os resultados deste pasado domingo non foron os satisfactorios que desexaban dende o Partido Socialista. Aínda así, as cousas están prácticamente igual que hai 4 anos, e os socialistas teñen tamén posibilidades de facerse coa alcaldía. A candidata desta formación política, Caridad González, non descarta ningunha opción, mostrando a súa disponibilidade a negociar con calquera dos outros partidos, sen cordóns sanitarios. Nós estamos de acordo en falar con todo o mundo e para o caso de que non inicien eles a rolda ou non nos chamen, pois nós non temos ningún problema en chamarnos. Hai diferencias, pero xa deixamos claro fai 4 anos que nós estamos preocupados polo futuro de Muros e tuvemos un acto de humildade entregándolle o goberno a Compromiso por Galicia, porque creíamos que debía gobernar a esquerda. Que pasa? Que a expectativa nosa era que formara goberno e non o formou, quedaron esos tres. Espero que en esta ocasión en Muros, por calquera que sexa, se forme un goberno estable porque nos fai muitísima falta. O que si desexa a candidata socialista é que Muros consiga un goberno estable, vendo o resultado dun executivo en minoría, como ha vivido nestes últimos 4 anos. Muros necesita un goberno estable e un goberno forte e con posibilidades de chegar ás institucións. Eso é o que necesita Muros.